Cando o encanador saíu do vello galpão no quintal, o rosto dele estaba pálido. Os labios tremían. Ele se sentou no degrau da varanda, pediu agua, bebeu metade do copo de un gole. Depois ollou pra min e dise: "Dona María, tem lá, não é só oficina". Non entendí. Como así non é só oficina? Ele respirou fundo. Tem atrás da estante unha porta. Apertei sen querer unha tábua, abriu como botão. Atrás tem porta, grande, de madeira, mas forte, e ele parou. E o que, Silva? Tem crianças lá. Cuatro, adolescentes, traballando nas máquinas. Meu corazón parou. Depois disparou. O que? Me levantei tão rápido que a cadeira caiu. Que crianças? Que máquinas? Do que você está falando? Silva esfregou o rosto con as mãos. Não sei, dona María, mas tem cuatro adolescentes lá, con aventais, traballando, con serrotes, plainas, lixadeiras. Cuando me viron, ficaron asustados. Un menino deixou cair a ferramenta. Dise que eu non podía estar ali, que o Enrique non deixaba ninguén entrar. Enrique, meu fillo. E onde eles están agora? Aínda lá. Fechei a porta. Vin avisar a señora. Fiquei ollando pro quintal, pro galpão vello no fundo, con teto de tella, paredes de tijolo vermello, janelas con grades. Meu fillo ía lá quase todo o día há un ano. Dicía que estaba facendo móveis, pegando traballos extras, economizando para comprar casa maior. Eu acreditaba. Nunca fui lá dentro. Pernas doen, difícil camiñar. E confiaba nele. Mas agora, crianças? Cuatro adolescentes? Traballando con ferramentas perigosas? Escondidos atrás de unha parede falsa? Por que? O que meu fillo estaba facendo? E por que non me contou? Peguei o telefone, mãos tremendo. Liguei pro Enrique. Chamou, chamou, chamou. Caixa postal. Liguei de novo. Nada. Ollei pro Silva. Móstreme ese cuarto. Ele asentiu. Fomos pro quintal. Meu corazón batía tan forte que sentía no pescozo, nas témporas, nos pulsos. Que crianzas eran esas? De onde vieran? O que meu fillo estaba facendo con elas no galpão secreto? E por que escondeu iso de min por un ano inteiro? Eu ía descobrir. Agora, cuando abrí aquela porta, vi algo que mudou tudo que eu pensaba sobre meu fillo e sobre min mesma. Mas para entender como cheguei ali preciso voltar no tempo. Pro día que miña vida mudou pela primeira vez. Meu nome é María Santos. Teño 58 anos. Nascí e crescí aquí nesta cidade, nesta mesma casa onde moro até hoxe. É unha casa antiga, de dois andares, tijolo vermello, janelas grandes de madeira, varanda na frente con pilares brancos. Meus pais construíran ela nos anos 60. Eu nací aquí, me casei aquí, criei meu fillo aquí. A casa non é nova, precisa de reforma. A tinta descasca en algúns lugares. As tellas vazan cuando chove forte, o piso do bañeiro está rachado. Mas é miña. É o único lugar que sempre foi meu. Traballei 30 anos como contadora nunha escola municipal. Escola Santa Teresa. Ficaba a 15 minutos daqui de ónibus. Non era traballo emocionante. Números, planillas, prestación de contas, salarios, fornecedores, todo día a mesma coisa. Mas era estábel. Pagaba as contas, daba para viver. Me aposentei há 2 anos, 56 anos de idade, 33 anos de servizo. Deu para aposentar con salario integral, 2400 reais por mes. Non é moito, mas é suficiente. Non teño aluguel, casa é miña, contas non son altas. Vivo sociña, non gasto moito con comida, dá para viver. Sou viúva há 3 anos. Meu marido, Roberto, morreu de infarto. Tiña 61 anos. Morreu dormindo, non sofreu. Acordei de mañá e el estaba frío ao meu lado. Foi choque. Mas foi rápido. Para ele. Para mim, demorou. Demora até hoje. A casa ficou grande demais, vazia demais, silenciosa demais. Mas eu me acostumei. As pessoas se acostumam com tudo, eventualmente. Tenho um filho, Henrique. Tem 35 anos. É casado, tem dois filhos. Um menino de 7 anos, Gabriel, e uma menina de 5, Sofia. O Henrique trabalha como marceneiro numa oficina de móveis. Móveis Silva e Filho. Fica na zona industrial, do outro lado da cidade. Ele trabalha lá há 12 anos. Começou como aprendiz, hoje é marceneiro sénior. Ganha razoável, 3.500 por mês. A esposa dele, Carla, é professora de educação infantil. Ganha 2.200. Juntos ganham 5.700. Não é muito, mas vivem bem. Alugam um apartamento de dois quartos num bairro bom. As crianças estudam em escola pública, mas boa. Eles me visitam todo domingo. Trazem as crianças. Almoçamos juntos. Converso com os netos. Henrique me ajuda com coisas da casa. Trocar lâmpada, consertar torneira, coisas assim. É bom. É o melhor dia da semana. Mas tem uma coisa sobre o Henrique que poucas pessoas sabem. Ele não é meu filho biológico. É adotado. Eu e Roberto adotamos ele cando tiña 5 anos. Há 30 anos. Ele veio do orfanato municipal número 7, na zona sul, prédio cinza, grade alta, patio con cuadra de cimento. Eu e Roberto tentamos ter fillos por 10 anos, non conseguimos. Problemas comigo, útero. Os médicos dixeron que non ia acontecer naturalmente. Tentamos tratamento, caro, doloroso. Non funcionou. Entón decidimos adotar. Fomos no orfanato varias veces, coñecemos varias crianzas, meninos, meninas, bebés, crianzas maiores, e coñecemos o Enrique. Tiña 5 anos, cabelo castaño, ollos grandes, sorriso tímido, magriño, roupas grandes demais. Falaron que a mai dele tiña morrido de overdose, pai descoñecido. Avós non quixeron ficar con ele. Foi pro orfanato con 2 anos. Pasou 3 anos lá. Cando coñecemos ele, ficou sentado no colo da cuidadora. Non falou, só ollou pra xente con aqueles ollos grandes. Roberto preguntou: "Quer vir morar con a xente?" Ele non respondeu. A cuidadora dice: "Ele é quieto, demora pra confiar, mas é bon menino, intelixente, cariñoso cuando se abre." Voltamos tres veces. Na terceira vez, Enrique segurou miña man. Non dice nada, só segurou. Foi suficiente. Adotamos ele. Levamos para casa. Os primeiros meses foron difíceis. Ele choraba á noite. Tiña pesadelos. Non quería comer. Tiña medo de tudo. Barullo alto, porta batendo, cachorro latindo, tudo. Mas aos poucos mellorou. Comezou a falar máis, a sorrir, a brincar, a chamar a xente de mãe e pai. Con un ano estaba completamente diferente. Crianza feliz, falante, curiosa. Foi pra escola, fez amigos, xogaba futebol, soltaba pipa, andaba de bicicleta. Normal. Creceu, virou adolescente, adulto, casou, teve fillos. Virou meu fillo. Completamente. Nunca falamos moito sobre o orfanato, sobre o pasado dele. Ele non preguntaba, eu non falaba. Pra min, ele era meu fillo. Ponto. O pasado non importaba. Mas ten outra coisa que preciso contar. Algo que aconteceu 20 anos atrás. Algo que mudou como eu vexo crianzas do orfanato. Algo que criou un medo en min. Un medo que carrego até hoxe. Foi há 20 anos. Enrique tiña 15. Estaba no ensino medio. Roberto traballaba nunha construtora como enxeñeiro. Eu traballaba na escola. Os veciños do lado estaban reformando a casa. Contrataran unha construtora pequena. A construtora traballaba con adolescentes do orfanato. Programa social. Ensinar profissão. Dar oportunidade. Tinha uns cinco adolescentes trabalhando lá. Meninos de 16, 17 anos. Quebraban parede, carregaban tijolo, misturaban cimento. Un deles era mais esperto. Magro, alto, cabelo raspado, olhos rápidos. Nome dele era Diego. Ele sempre olhaba pro noso quintal. Vía a xente entrar, sair. Vía onde guardábamos coisas. Uma tarde, eu e Roberto fomos visitar a irmá dele no interior. Ficamos 2 días fora. Deixamos a casa trancada. Tudo fechado. Quando voltamos, a janela dos fundos estaba quebrada. Alguém tinha entrado. Revirou tudo. Armarios abertos, gavetas no chão, colchão virado. Levaram tudo de valor. Televisão, DVD player, rádio, joias da miña mãe, relógio do Roberto, e levaram dinheiro, 150.000 reais. Era tudo que tiñamos economizado durante 15 anos. Todo mes guardábamos un pouco, 500, 1000, dependía do mes. Ese dinheiro era pra cirurxía do Roberto. Ele tiña problema no corazón. Válvula mitral. Precisaba de cirurxía. Cara. 180.000 reais. O SUS tiña fila de 2 anos. Particular era caro. Estábamos quase lá. Faltaban 30.000. Mas levaram tudo. Chamamos a policía. Fixeran boletín. Investigaran. Pegaron impressões digitais. Uma semana depois, pegaron o Diego. Tiña vendido a TV, o DVD, as xoias, gastou o diñeiro, drogas, festas, roupas. Cuando pegaron tiña 13.000 sobrando. Resto sumiu. Ele era menor, 17 anos. Foi pra internato de menores, saiu con 18. Nunca devolveu o diñeiro. A cirurxía do Roberto fixemos 6 meses depois, conseguimos empréstimo. Pagamos por 5 anos. A cirurxía foi ben, mas os médicos dixeron: "Demorou demais. O corazón xa estaba fraco, non ía durar como debía". Eles estaban certos. Roberto viveu máis 10 anos. Morreu aos 61. Tal vez tivese vivido máis se a cirurxía tivese sido antes. Tal vez non. Nunca vou saber. Mas sei unha coisa. Diego roubou máis que diñeiro. Roubou tempo. Roubou anos da vida do meu marido. E roubou algo de min tamén. Confianza. Desde entón teño medo de crianzas do orfanato. Sei que é inxusto. Sei que nen todas son asín. Sei que a maioría é boa. Que elas non ten culpa, que merecen chance. Sei tudo iso na cabeza, mas no corazón teño medo. Cuando vexo a adolescente con uniforme cinza do orfanato na rúa, meu corpo tensa, aperto a bolsa, atraveso pra outro lado. Cando vexo noticias sobre orfanato, penso: "Máis un que vai roubar a alguén". Non quero pensar asín, mas penso. É automático. É injusto, mas é o que sinto. Enrique sabe diso. Discutimos varias veces. Ele dicía: "Mai, nin todos son asín. Eu crescí no orfanato. Sou ladrón?" Eu respondía: "Você é diferente, querido. Você teve familia. Você teve amor. Você teve chance. Os outros non ten". Ele ficaba bravo. Dicía que eu estaba errada, que era preconceito, que eu debía superar iso. Eu dicía: "Non é preconceito cuando você viveu, cuando você perdeu, cuando você viu seu marido morrer anos antes do que debía". Ele paraba de discutir, mas vía nos ollos dele decepción. Mas non conseguía mudar. O medo estaba fundo demais. E agora tiña cuatro crianzas do orfanato no galpão do meu quintal, no galpão do meu fillo. Como chegamos aquí? Deixa eu explicar. Un ano atrás, Enrique veio me visitar. Sozinho, sen Carla, sen as crianzas. Sentou na cociña, tomou café, comeu bolo de millo que eu tiña feito. Depois dise: "Mãe, posso te pedir unha coisa?" "Claro, fillo, o que você precisa?" Ele respirou fundo, olhou pra janela, pro quintal, pro galpão velho no fundo. Posso usar o galpão? Fazer uma oficina? Pegar trabalhos extras, fazer móveis para vender? Dinheiro seria bom. As crianças estão crescendo, escola fica mais cara, quero juntar para comprar uma casa. Olhei para ele, surpresa. O galpão? É, ele está vazio. Vazio há quanto? 10 anos? Desde que o pai morreu. Era verdade. Roberto queria fazer oficina ali. Comprou ferramentas, bancadas, até planos tinha, mas nunca começou. Morreu antes. O galpão ficou lá, vazio, cheio de tranqueiras, caixas velhas, móveis quebrados, tralhas. Você quer arrumar lá? Quero. Vou limpar tudo, organizar, colocar luz boa, comprar algumas máquinas. Posso? Olhei para ele. Meu filho, 34 anos, trabalhador, responsável, bom pai, bom marido, bom filho. Claro que pode, é seu também. Esta casa um dia vai ser sua. Use o que precisar. Ele sorriu. Aquele sorriso de menino, o mesmo de quando tinha 5 anos. Obrigado, mãe. Uma semana depois começou. Trazia ferramentas, madeiras, tinta, pregos, parafusos, tudo no carro. Passava sábados inteiros lá, limpando, arrumando, pintando. 2 meses depois, disse: "Pronto, mãe, oficina pronta. Agora vou começar a trabalhar." Eu não fui ver. Longe demais. Pernas doem. Artrose nos joelhos, difícil andar. Mas acreditei nele. Ele comezou a ir lá regularmente. Unha vez por semana primeiro. Depois dúas. Depois tres. Nos últimos 6 meses, cuase todo día. Chegaba do traballo ás 6, xantaba en casa con Carla e as crianzas. Depois viña aquí. Ficaba no galpão até 10, 11 da noite. Carla tracía as crianzas pra durmir aquí ás veces cuando ele traballaba tarde. Eu preguntaba: "Tanto traballo asín?" Ele sorría. "Peguei encomenda grande, mãe. Facendo conjunto de mesas e cadeiras pra restaurante. 20 mesas, 80 cadeiras. Diñeiro bon. Vai dar pra dar entrada nunha casa." Ficaba feliz por ele. Traballador, batallador, igual ao pai. Mas comecei a notar coisas extrañas. Ele tracía comida. Muita comida. Pão, leite, suco, bolacha, salsicha, macarrão instantáneo, chocolate. Deixaba no carro. Depois levaba pro galpão. Preguntei unha vez: "Por que tanta comida? Você non xanta en casa?" Ele riu. "Compro no atacado, mãe. É máis barato. Metade levo pra casa." Facía sentido. Non pensei máis niso. Outra vez pasei perto do galpão á noite. Era verán. Janelas abertas. Ouví voces. Varias. Jovens. Risos. Estrañei. No domingo perguntei: "Henrique, você traz alguém para trabalhar com você no galpão?" Ele olhou rápido para Carla. Ela olhou para ele. Algo passou entre eles. "Às vezes, mãe. Um ou outro amigo. Me ajudam com coisas pesadas." Ah, entendi. Mas não insisti. Confiava nele. Outra coisa estranha. Ele pedia para não deixar ninguém entrar no quintal, especialmente perto do galpão. "Mãe, se vier alguém fazer serviço aqui, não deixa chegar perto do galpão. Tem ferramentas perigosas lá, máquinas. Se alguém entrar sem saber, pode se machucar." "Tudo bem, filho, não deixo." E não deixei. Por meses, até semana passada, quando o cano estourou. Foi terça-feira, de manhã cedo. Ouvi barulho de água, muita água. Olhei pela janela, água escorrendo pelo quintal, vindo do galpão, indo em direção à casa. Liguei para o Henrique, não atendeu, estava no trabalho. Liguei de novo, nada. A água não parava, ia inundar o quintal, entrar na casa, molhar as fundações. Não podia esperar. Liguei para o Silva, encanador do bairro. Trabalha aqui há 20 anos, confiável. Consertou a pia várias vezes, o chuveiro, a torneira da cozinha. "Silva, tem cano estourado aqui, no galpão, urgente." Ele disse: "Vou aí em meia hora." Chegou em 40 minutos. Olhou a água, seguiu o rastro. Foi pro galpão. Eu fiquei na varanda, esperando. Passaram 10 minutos. 20. 30. Comecei a ficar preocupada. Que demora é essa? Era só consertar um cano. Estava indo lá quando ele saiu. O rosto dele estava diferente. Pálido. Olhos arregalados, boca apertada. Sentou no degrau. Pediu água. E aí começou tudo. Aí ele me contou sobre o quarto secreto, sobre as crianças, e meu mundo virou de cabeça para baixo. Agora voltamos pro começo, pro momento em que Silva me contou, pro momento em que decidi ver com meus próprios olhos. Silva me levou pro galpão. Caminhamos pelo quintal, grama molhada dos meus pés, sol forte, cigarras cantando, tudo normal. Mas meu coração batia como nunca. Chegamos na porta. Madeira velha, verde descascada, dobradiças enferruxadas. Silva empurrou, abriu com rangido. Entramos. Dentro era diferente. Limpo, organizado, chão varrido, paredes pintadas de branco, luz elétrica forte, ventilador girando no teto. Na frente tinha bancada, ferramentas, madeiras. Oficina normal, piso de cimento liso, cheiro de madeira fresca, verniz, serragem. Silva foi direto pra estante no fundo. Grande, pesada, cheia de caixas, latas, ferragens. "Aqui, essa tábua." Apertou uma tábua na lateral da estante. Clique baixo. A estante inteira deslizou pro lado. Devagar, sem barullo, como porta automática. Atrás tinha outra porta. Madeira sólida. Maçaneta simples. Entreaberta. Silva olhou pro mim. "Tá preparada?" Não estava, mas assenti. Ele empurrou a porta. E eu vi. Era a oficina. Grande. Uns 30, 40 metros. Teto alto com vigas de madeira. Iluminação forte. Luminarias penduradas em fila. Paredes pintadas de cinza claro. No canto, ventilador exaustor roncaba baixo. Cheiraba madeira, verniz, serragem fresca. Tinha máquinas. Pequenas, mas profissionais. Serra circular. Lixadeira de bancada. Furadeira de coluna. Esmeril. Cuatro bancadas com morsas. Ferramentas penduradas na parede em ordem. Serras, plainas, formões, martelos, chaves, esquadros, níveis, trenas, tudo arrumado. Prateleiras com madeira. Tábuas, caibros, sarrafos, compensado. Organizadas por tamaño e tipo. No canto tinha pezas prontas. Banquinhos, mesinhas, prateleiras, portarretratos, casinhas de passarinho. Tudo bem feito. Lixado, envernizado. Sofazinho velho no fundo. Geladeira pequena ao lado. Microondas em cima. Garrafa térmica. Copos. Na parede tinha cartazes. Segurança no trabalho. Tipos de encaixes em marcenaria. Como usar serra circular. Como afiar formão. Tudo limpo. Organizado. Profesional. E tiña cuatro adolescentes, dois meninos, dúas meninas. Idade entre 14 e 16 anos. Todos usando aventais de lona marrón, óculos de protección, luvas de couro. Cuando entramos, pararan. Un menino, alto e magro, cabelo curto, estaba usando plaina nunha táboa. Deixou cair no chão. Son surdo. Unha menina con tranza comprida e óculos apertou as mans no peito. Outro menino, de óculos grosos e camiseta branca por baixo do avental, deu un paso para atrás. Unha menina menor, cabelo cacheado preso nun coque, ollou pro chão. Todos vestían a mesma coisa por baixo dos aventais. Moletón cinza, calza preta, uniforme. Uniforme do orfanato municipal número 7. Meu corazón parou. Depois, disparou. Crianzas do orfanato. Aquí, no meu quintal, no galpão do meu fillo, traballando con ferramentas perigosas, escondidas atrás de parede falsa. O menino alto falou. Voz tremendo. A señora non pode estar aquí. O Enrique dise que ninguén podía entrar, ninguén podía saber. Fiquei parada. Non conseguía falar. Non conseguía pensar. Só ollaba. Pras crianzas, pros aventais, pros uniformes cinza, do orfanato. O mesmo orfanato de onde o Enrique veio. O mesmo orfanato de onde o Diego veio. O Diego que roubou a xente, que levou noso diñeiro, que matou meu marido anos antes do tempo. Sentí onda de medo. Depois raiva. Depois confusión. O que estaba acontecendo? O que meu fillo estaba facendo? Por que tiña crianzas do orfanato traballando aquí? Por que escondeu de min? Silva tocou meu brazo. "Dona María, vamos sair. Vamos conversar lá fora." Mas non me moví. Ollei pros adolescentes, pros rostos asustados, pros ollos arregalados. A menina da tranza tiña lágrimas escorrendo. O menino de óculos mordía o labio. A menina menor tremía. Eles tiñan medo de min, tanto cuanto eu tiña medo deles. Saí, lentamente. Silva fechou a porta. Empurrou a estante de volta. Clique. Ficou no lugar, como se nada tivese alí. Voltamos pra casa. Me sentei na varanda. Mans tremendo. Corazón disparado. Silva se sentou ao meu lado. Ficamos en silencio. Depois ele dise: "Dona María, vou consertar o cano. Depois vou embora. Non vou contar pra ninguén o que vi. Non é problema meu." Mas a senhora precisa conversar com seu filho. Assenti. Ele foi, consertou o cano. Voltou, disse: "Pronto. Cano trocado, água cortada. Não vai vazar mais." Paguei ele, ele saiu. Fiquei sozinha. Peguei o telefone. Liguei para o Henrique. Desta vez atendeu. Segunda chamada. "Oi, mãe, tudo bem?" Voz normal, calma, tranquila. "Henrique, precisa vir aqui, agora." Algo na minha voz fez ele pausar. "Mãe? Aconteceu alguma coisa?" "Sim, aconteceu. Vem, agora." "Estou no trabalho, mãe. Saio só às 6." "Henrique, vem, agora." Silêncio. Depois ele disse, voz diferente, mais baixa: "Você foi no galpão?" Não foi pergunta, foi afirmação. Não respondi. Ele suspirou. Som longo, cansado. "Vou aí, meia hora." Desliguei. Sentei. Esperei. Tentei entender. Crianças do orfanato. No meu quintal. Há quanto tempo? Meses? O ano inteiro? Trabalhando com ferramentas perigosas: serra, furadeira, lixadeira. Por quê? O que Henrique estava fazendo? Ensinando elas? Explorando elas? Usando elas para fazer móveis e vender? E se acontecesse acidente? Se cortassem, machucassem, morressem? Seria minha culpa, minha responsabilidade, meu quintal, minha propriedade. Podia ir para a cadeia. E pior, eram crianças do orfanato. As mesmas crianças que eu tiña medo. As mesmas crianças que roubaron a xente há 20 anos. Enrique sabía diso. Sabía do meu medo, do meu trauma. E mesmo así, trouxe elas aquí. Escondeu de min. Mentiu pra min. Por un ano inteiro. Sentí raiva crecer. Quente, forte, subindo do estómago pro peito, pra garganta. Cando Enrique chegou, eu estaba fervendo. El estacionou na frente. Saiu do carro. Camiñou devagar até a varanda. Rosto serio, ollos no chão. Sentou na cadeira na miña frente. Non falou. Eu tamén non. Ficamos en silencio. Depois eu dixe, voz baixa, tremendo: "Ten crianzas no galpão". Ele asentiu. "Do orfanato". Asentiu de novo. "Há canto tempo?" "10 meses. 10 meses. Quase un ano. Un ano inteiro mentindo pra min. Por qué?" Ele respirou fundo. Ollou pra min. Ollos vermellos, cansados. "Porque você nunca ía deixar se eu contase". Tiña razón. Mas iso non tornaba certo. Son crianzas, Enrique. Menores. Traballando con máquinas perigosas. No meu quintal. Sen eu saber. Se acontecer algunha coisa, eu vou presa. Você entende iso? Ele asentiu. "Eu sei, mãe. Eu sei". "Entón por qué? Por que você fez iso?" Ele esfregou o rosto. Ficou en silencio, pensando, escollendo palabras. Depois começou a falar. E o que ele disse mudou tudo. Há 2 anos comecei a fazer trabalho voluntário na ONG Esperança Solidária. Trabalha com crianças do orfanato, dando apoio, aulas de reforço, atividades. Eu não sabia disso, nunca tinha contado. Ia lá uma vez por semana, sábado de manhã. Conversava com as crianças, jogava futebol, ajudava com o dever de casa. Conheci muitas crianças, boas crianças, inteligentes, trabalhadoras, sonhadoras, mas sem futuro, sem família, sem apoio, sem recursos. Aos 18 saem do orfanato, para o mundo, sozinhas, sem preparo, sem dinheiro, sem profissão. A maioria acaba em trabalho informal, mal pago, instável, perigoso. Algumas caem em crime, drogas, prostituição. Não por escolha, por falta de opção. Eu via isso e não conseguia ficar parado. Não conseguia só assistir. Conheci quatro adolescentes, os mais velhos, 16, 15, 14 anos. Lucas, Ana, Pedro, Beatriz. Lucas tem 16. Alto, magro, quieto, gosta de trabalhar com as mãos. Quer ser marceneiro, mas não tem como aprender. Não tem dinheiro para curso, não tem família para ensinar. Ana tem 15, inteligente, boa com números. Quer estudar administração, mas non ten como pagar faculdade. Nin vai conseguir terminar ensino medio direito, traballando para sobreviver depois dos 18. Pedro ten 14. De óculos, tímido. Gosta de construir coisas, facer proxectos. Quer traballar con construción, mas non ten como. Vai acabar carregando tixolo en obra pelo resto da vida. Beatriz ten 14, a máis nova. Criativa. Faz deseños. Gosta de pintar. Quer ser designer, mas nem sabe que essa profissão existe. Vai trabalhar em limpeza porque é o que vai conseguir. Esses quatro saem do orfanato em 1, 2 anos. Sozinhos, sem nada, sem profissão, sem futuro. Eu não conseguía aceitar isso. Pensei: "Tenho o galpão, grande, vacío, com ferramentas, com espaço. Posso ensinar eles, dar profissão, dar chance." Conversei coa administração do orfanato. Expliquei o plano. Eles aceitaram, mas com condições. Sigilo. Se família descobrir, pode ter problema legal. Autorização só por escrito. Processo longo. Então fiz assim. Não pedi autorização. Trouxe eles aquí. Tres veces por semana. 3 horas por día. Depois da escola. Ensinei marcenaría. Comezando do básico. Como segurar martelo. Como usar serrote. Como medir. Como cortar. Depois coisas mais complexas. Como fazer encaixes. Como lixar. Como envernizar. Como montar móveis. Eles aprenderam rápido. Muito rápido. Em 3 meses, ya faziam banquinhos sozinhos. Em 6, faziam mesas. Em 10, faziam qualquer coisa. E mais importante, gostaban, amaban, vinham felizes, focados, dedicados. Lucas virou expert em encaixes. Faz junções perfeitas, sem cola, sem prego, só madeira. Arte. Ana descubriu talento comercial. Comezou a vender as pezas. OLX, Facebook, Instagram. Ya vendeu 20 banquinhos. Fez 12.000 reais. Guardou tudo. Quer pagar faculdade. Pedro é perfeccionista. Lixa por horas, até ficar perfeito. Suas pezas são as mais bonitas, lisas, brillantes. Beatriz pinta as pezas. Flores, pásaros, paisagens. Linda. Arte mesmo. As pezas dela venden mais caro. Eles mudaram. Completamente. Antes eram apáticos, sem esperanza, olhos mortos. Agora, brillan, sonhan, planejam. Lucas quer fazer curso técnico. Ana quer abrir loja online. Pedro quer trabalhar em marcenaria profissional. Beatriz quer estudar design. E vão conseguir, porque agora teñen profissão, teñen experiencia, temen portfolio, temen diñeiro guardado, temen futuro. Fiz iso porque lembrei de min, com 5 anos, no orfanato, sozinho, assustado, sem futuro. Si vocês não tivessem me adotado, eu ia ser como eles, sozinho aos 18, sem profissão, sem família, sem chance. Ia acabar em subemprego, ou pior, mas vocês me deram família, amor, educação, oportunidade. Vocês me deram futuro. Eu quis dar iso pra eles, da única forma que podía. Por iso não contei, mãe. Porque sabía que você ia dizer não. Sabía que você aínda tem medo. Aínda ve esas crianzas como perigosas. Mas elas não são. São só crianzas. Boas crianzas. Que precisam de chance. Como eu precisei. Ele parou de falar. Ficou me olhando. Lágrimas escorrendo. "Desculpa, mãe. Desculpa por mentir. Desculpa por esconder. Mas não me arrependo. Mudei a vida deles. Salvei eles. E faria de novo." Fiquei sentada. En silencio. Processando tudo que ele disse. Tudo que ele fez. Durante 10 meses. Enquanto eu achava que ele estava fazendo móveis pra vender, ele estava salvando quatro vidas. Quatro crianzas que ninguém quería. Que ninguém via futuro. Ele deu futuro pra elas. Igual eu e Roberto demos pra ele. Senti algo quebrar dentro de min. Uma parede. Antiga. Grossa. Construída há 20 anos, depois do roubo, depois da perda. Parede de medo, de raiva, de preconceito. Quebrou. E por trás dela tiña vergoña. Vergoña de ter xulgado todas as crianzas do orfanato por causa de unha. Vergoña de ter esquecido que meu propio fillo veio de lá. Vergoña de non ter visto o que ele vía. Crianzas, só crianzas, precisando de axuda. Ollei pro Enrique, meu fillo, que adotei há 30 anos, que criei, que amei, que virou homen mellor do que eu, que tiña coraxe que eu non tiña, que vía esperanza onde eu vía medo. Levantei. Fui até ele. Segurei o rosto dele con as dúas mans. Chorei. Desculpa, fillo. Desculpa por ter tanto medo, tanto preconceito, tanta raiva. Você está certo. Eles merecen chance. Igual você mereceu, e você está dando iso pra eles. Estou orgullosa de você. Ele me abrazou, apertado. Ficamos así por moito tempo. Depois ele dise: "Quer coñecer eles? De verdade?" Asentí. Fomos pro galpão xuntos, entramos pela porta secreta. As cuatro crianzas estaban sentadas no sofá, asustadas, caladas. Enrique falou: "Pessoal, esa é miña mãe, Dona María. Ela sabe de tudo agora, e está tudo ben." Eles ollaron pra min, inseguros. Sorrí, mellor que conseguí. "Olá, desculpen pelo susto máis cedo. Non sabía que vocês estaban aquí, mas agora sei. E gostaría de coñecer vocês." Un menino alto se levantou, Lucas. "Olá, Dona María, sou Lucas. Desculpe por estarmos aquí, sen a señora saber. O Enrique dise que non podía contar." "Tudo ben, Lucas, entendo." E o Enrique estaba certo. Eu non tería permitido, mas estaba errada. A menina da tranza se levantou, Ana. "Dona María, a xente non quer causar problema. Se a señora quiser, a xente para de vir, a xente entende." Balancei a cabeza. "Non, non paren, por favor. Vocês merecen estar aquí. Merecen aprender. Merecen ter futuro. E eu quero axudar niso, se vocês deixaren." O menino de óculos se levantou, Pedro. "Serio, Dona María? A señora non ten medo da xente?" Parei, respirei. Tiña, mas non teño máis. Ou pelo menos estou tentando non ter. Vocês non son o que eu temía. Son o que eu esquecí de ver. Crianzas boas, traballadoras, coraxosas. Igual meu fillo foi. A menina menor se levantou, Beatriz. "Obrigada, Dona María, por deixar a xente ficar, por dar esa chance." Sorrí. De verdade desta vez. "Obrigada a vocês, por me lembraren do que esquecí. Que todo mundo merece chance. Non importa de onde ven." Conversamos por unha hora. Me mostraron as pezas que fixeron, os proxectos, os planos. Fiquei impresionada, de verdade. Eran talentosos, dedicados, apaixonados. Non eran as crianzas perigosas dos meus pesadelos. Eran crianzas normais, boas, querendo futuro mellor. Cando saí do galpão, eran persoa diferente. A parede de medo tiña caído, e no lugar creceu algo novo: esperanza e amor. Nas semanas seguintes tudo mudou. Enrique non precisaba máis esconder. Viña abertamente. Traía as crianzas. Traballaba no galpão sen medo. Eu comecei a axudar. Compraba materiais: madeira, verniz, ferramentas. Gastaba 500 por mes. Era pouco, mas axudaba. Facía lanches pras crianzas, bolo, suco, sanduiche. Levaba no galpão. Elas comían felices. Conversaba con elas sobre escola, soños, planos, medos. Coñecía elas, de verdade. Lucas, quieto mas cariñoso, Me chamaba de tía María. Sempre oferecía axuda. Carregar peso, arrumar algo, consertar. Ana, esperta, determinada, mostraba planillas de vendas, falaba sobre metas, soñaba grande. Pedro, perfeccionista e inseguro, precisaba de eloxío. Cando eloxiaba traballo dele, sorría enorme. Beatriz, criativa, tímida, pintaba flores nos móveis. Me deu un portarretrato pintado, lindo. Guardei con cariño. Comecei a amalas, non como netas, mas como parte da familia. 3 meses depois, Lucas foi aceito no Senai. Curso de marcenaría. 2 anos. Gratuito. Ficou en segundo lugar na selección. 50 candidatos. Dúas vagas. Ele chorou cando soube. Primeira vez que alguén da familia dele conseguía algo asín. Ana vendeu 30 banquiños. Fez 18 000 reais. Abriu conta no banco. Comezou a investir. Quería xuntar 100 000 para abrir loxa online de móveis. Pedro foi contratado como aprendiz nunha marcenaría profesional. Salario, 1200. Máis que maioría dos adultos sen cualificación. Beatriz comezou a facer casiñas de pasariño por encomenda. Vendía por 100 reais cada. Facía cinco por mes. 500 reais. Guardaba tudo para comprar notebook e facer curso online de design. Eles mudaran. Non eran máis crianzas sen futuro. Eran xovens con profisión, con planos, con esperanza. E eu mudei tamén. Non tiña máis medo de crianzas do orfanato. Tiña amor. Un ano depois, estou aquí, contando esa historia, porque preciso que vocés entendan algo. O medo pódenos prender por anos, décadas, a vida inteira. Pode facer a xente xulgar persoas que nunca coñecemos. Pode fazer a gente fechar o coração para quem precisa de ajuda. Eu fiz isso por 20 anos. Julguei todas as crianças do orfanato por causa de uma. Fechei meu coração para centenas de crianças boas por causa de um adolescente ruim. E quase perdi a chance de ver meu filho fazer algo incrível. Quase perdi a chance de conhecer quatro crianças maravilhosas. Quase perdi a chance de mudar. Mas não perdi, porque meu filho teve coragem. Mesmo sabendo que eu ia ficar brava, mesmo arriscando nosso relacionamento. Ele fez o certo e me deu a chance de mudar, de quebrar a parede, de abrir o coração de novo. Hoje tenho quatro jovens que considero parte da minha vida. Não são netos, mas são família. Hoje ajudo financeiramente. Dou R$ 50 por semana para cada um. Para lanche, passagem, material escolar. Hoje vou nas formaturas, nas apresentações, nos eventos. Hoje sou parte da vida deles e eles da minha. E tudo porque meu filho fez quarto secreto no galpão. Tudo porque ele lembrou de onde veio. Tudo porque ele quis dar para outros o que recebeu. Família, amor, oportunidade. Se você está me ouvindo agora, quero que pense em algo. Tem medo dentro de você, de algún grupo de persoas, por causa de algo que aconteceu. Un trauma, unha perda, unha mágoa. É válido, é humano, é comprensible. Mas non deixe ese medo gobernar súa vida. Non deixe ele fechar seu corazón. Non deixe ele impedir você de ver o ben nas persoas. Porque atrás do medo existe amor. Sempre. Eu descobrí iso cando abrí aquela porta no galpón. Cuando vi cuatro adolescentes asustados, traballadores, soñadores. Cuando entendí que meu medo era maior que a realidade, que miña raiva era inxusta, que meu preconceito estaba errado. Levei 20 anos pra aprender isso. Espero que você não demore tanto. Abra seu coração. Dê chance. Veja as pessoas como são, não como você tem medo que sejam. Você vai se surpreender. Igual eu me surpreendi. Obrigada por me ouvirem. Por estarem comigo nessa jornada. Cuidem-se. E cuidem de quem amam. E se puderem, ajudem quem precisa, mesmo se tiverem medo. Especialmente se tiverem medo. Porque às vezes, quem mais precisa de amor é quem a gente mais tem medo de amar. Até a próxima.